pois podemos ser imbatibles. Porque tamén hai que decir unha cousa: se nós, durante todos estes anos, non houvésemos feito o que fixemos, de ser tercos, pesados, estar na rúa, movilizándonos, dar a lata nos ministerios, na subdelegación, en todos lados, estamos convencidos que estes dos compañeros hai moito tempo que estarían presos. E entendemos tamén que non é fácil dobregarnos cando temos unha causa en común, porque a causa de Carlos Serafín non é a causa de Carlos Serafín, non é a causa de Carlos Serafín, é a causa de todos os traballadores e as traballadoras, e os que non nos resignamos a asumir sin resistencia o saqueo a que estamos vivindo en forma de recortes de dereitos, en forma de precarización das condicións laborais, en forma de empobrecemento de salarios, que nos queren impoñer o empresariado e o capital da complicidade dos seus gobernos amigos. E por iso queremos agradecer de maneira sincera o apoio a todas as persoas que sumaron as súas voces, as nosas voces, e fixemos un berro único en todas as concentracións e movilizacións de Carlos Serafín indulto xa. A todos eles, e tamén quero facer unha mención especial a estos e estas irreductibles galos e galas que estaban todos os xoves, o segundo xoves de cada mes desde hai 5 anos, manifestándonos sin perder o aliento ali diante do marco. Tamén quero mencionar, sobre todo, aos tres compañeiros, as dous compañeras que empezaron con esta loita, como foi a compañeira Meli de Comisiones Obreras, o anterior compañeiro secretario comarcal da UGT, Domingo Barros, e o compañeiro Serafín Otero, que eles tiraron para diante con este conflito, que puderon haber feito alguna concentración, algo, e decidiron que esta loita había que tirar para diante hasta conseguir a victoria e que depois nós continuamos no tempo. Este compromiso, o compromiso de que está ocurrindo agora e desta actuación conxunta, anímanos a seguir sendo firmes defendendo os intereses da clase traballadora como viñemos facendo hasta ahora, pero tamén temos que dicir que máis que o indulto é moi importante, entendemos que o problema de fondo non se arreglou, e que nun marco que se di democrático o exercicio pacífico de dereitos fundamentais non pode motivar baixo ningún concepto, repito, baixo ningún concepto unha condena penal, porque defender a clase traballadora como fixeron estes dos compañeros Carlos Serafín non pode ser delito. Por iso, unha vez máis, entendemos que temos que exixir a derogación da Lei Mordaza e retirar o artigo 315.3 como primeiro paso a revertir a escalada de criminalización da loita social e moi especialmente a loita sindical que impulsou de maneira maravillosa e con moitas ganas o Partido Popular no seu momento. Non se trata só de conseguir o indulto de Carlos Serafín, como se conseguiu. Non se trata só de conseguir como se conseguiu de que non entre en prisión. Se trata de impedir que ningún traballador no futuro ou traballadora poda poñer en peligro a súa liberdade por participar nunha folga, movilizándose ou exercendo o seu dereito a protesta. Xa a OIT, a Organización Internacional de Traballo, alertou xa en tempos do goberno do Partido Popular do perigo que estamos sufrindo certo tipo de dereitos como é o dereito á folga e que o Estado español tiña que protexer ese dereito como un dereito fundamental como medida legítima de presión e reivindicación de toda a clase traballadora. E por iso instamos ao goberno español, ao goberno actual do presidente Pedro Sánchez, a cumplir coa palabra dada, impulsando dende xa a derogación da Lei Mordaza e retirando o artigo 315.3 do Código Penal. Por a miña parte... Bueno, buenos días. Buenos días a todos y a todas. Bueno, quiero reiterar lo que acaba de trasladar el compañero Alberto, porque prácticamente lo ha dicho todo, ¿no? Pero yo desde la organización a la que represento, primero quiero felicitar a los dos compañeros y a sus familias por la resolución de esta demanda que, como aquí se dijo, se lleva más de 5 años en esa lucha compartida, ¿no?, entre los compañeros Carlos Serafín, las tres organizaciones,
y el conjunto de los ciudadanos y ciudadanas que apoyaron esta justa causa. Nos queda un sabor agridulce porque el indulto no es total, es parcial. La condena, como creo que todo el mundo conocemos, del año 2011, condenaba a los dos compañeros a prisión de 3 años y al pago de una multa de 5 euros día durante 12 meses. El indulto que ha concedido el gobierno socialista, como todos conocéis, conlleva la multa económica durante 18 meses y 6 euros por día. Por eso el sabor agridulce en ese sentido, ¿no? Pero sí nos alegramos profundamente de que al final a Carlos y a Serafín se le ha sacado esa espada de Damocles y a sus familias que les vino persiguiendo durante el 2011. Todos entendimos que aquella sentencia fue injusta. Pero también yo quiero resaltar claramente que alguien ha repuesto parcialmente esta situación, que ha sido el gobierno socialista, que ha atendido una demanda que era justa. Quiero resaltar en ese sentido que, como tanto la CIGA como UGT y Comisión, estuvimos la primera reunión con la subdelegada del gobierno en noviembre de este año pasado, también con el delegado del gobierno, para exigir la resolución de esta situación injusta, ¿no? Pero yo también quiero centrar esta parte en el secretario general de los socialistas gallegos, porque desde que hubo el cambio de gobierno, él se empeñó personalmente en dar una solución a esta situación totalmente injusta. Yo simplemente desde la Unión General de Trabajadores agradecerle a todo el mundo que ha defendido esta causa justa, pero la lucha sigue, porque como bien se decía aquí, hay un artículo, como otras leyes, que yo creo que tiene que abordar. No sé si este gobierno lo podrá hacer, pero el artículo 315.3 es un artículo preconstitucional, no cabe hoy en día, que es justamente lo que ha llevado que la Fiscalía, en este caso, se ha empeñado en que así se le aplicase a estos compañeros. Por mi parte, simplemente darles las gracias a todos y a todas que han apoyado esta justa causa. Por lo tanto, hoy estamos de enhorabuena a todos y todas. Gracias. Bueno, bo día a todos e a todas. Vamos a breve porque creo que o que queredes escoitar a Carlos e a Serafín e seguramente facerlle algunha pregunta. Eu, en primeiro lugar, me gustaría decir que me alegro de mirar esta sala de prensa chea de periodistas porque parece que últimamente todo referente a clase obreira non interesa neste país. Estamos máis metidos noutro tipo de cuestións donde o meu humilde punto de vista máis triviales e non centrados nas persoas que no que deberíamos estar centrados. Daí que me alegre, repito, que esta sala de prensa este chea de xornalistas para falar dunha cuestión xusta, como xa decían Alberto e Ernesto, que levamos pelexando durante 5 anos, que non é outra cousa que o indulto para Carlos e Serafín. 5 anos, como xa decía Berto, con distintos secretarios xerais que pasaron por as distintas unións comarcais das 3 centrales sindicais de clase nesta cidade, con unha postura unánime, nun termo que a mí me gusta utilizar, que é a solidaridade da clase obreira, outro termo que parece que está un pouco en desuso tamén últimamente e creo que debemos de reivindicar, e con unhas 3 centrales que no seu inicio tuvemos claro e supemos mirar o que nos unía e afastamos aquilo que nos separaba, porque había un interés e un objetivo maior. E o objetivo era a consecución deste indulto, pero algo máis a longo plazo, que era a loita a que nos enfrentábamos coas medidas de recortes de dereitos e de libertades que implantou o Partido Popular nada máis chegar ao goberno. Utilizando un artigo, como decía Ernesto, que constitucional, como o 315.3, que parece que está no paquete de orzamentos, pero
como todos sabedes, saberemos se esos orzamentos se aproban, porque outros dos nosos medos nestes últimos meses no que iniciábamos outra ofensiva para conseguir o indulto co Partido Socialista é que se convocaran eleccións pola inestabilidade política que hai e nos veríamos abocados a iniciar de novo proceso, co que iso conlevaría para Carlos, para Serafín e para as súas familias. Durante todos estes anos nos atopamos coa intransigencia do Partido Popular e cando hubo cambio de goberno no Brán e entrou no Partido Socialista nos tiñamos claro que tiñamos que acelerar porque entendíamos que se na esquerda non había sensibilidade para estas cuestións entonces nos podíamos dar por perdidos. Berto falaba de que este proceso o iniciábamos Serafín Otero, que foi secretario xeral da CIGA, Domingo Barros, o presidente da xestora do UGT máis eu. Pero creo que aquí hai que meter a todo o mundo, hai que meter aos ex-secretarios xerais de CIGA e de UGT, hai que falar de Berto, hai que falar de Ernesto, hai que falar de Carlos, de Serafín, dos milleiros de persoas que nos acompañaron todos os meses nesas concentracións, de todas as administracións que se posicionaron a favor desta petición xusta e a min sempre me gusta rematar coa parte humana deste tema e é a vida de Carlos e Serafín que no seu momento se viu en certa forma truncada porque non sabían o que iba a pasar a futuro, porque non podían dormir tranquilos. É verdad que había unha petición de aplazamento de entrada en prisión por parte da Suiza, pero da noite para mañá iso sabedes que pode cambiar. Eu creo que co que nos temos que quedar é co que esa foto, por decirlo así, de familia que fixemos ao inicio, no que decíamos, sí que podemos sonreír, os Carlos e Serafín sí que puderon dormir tranquilos, inda que cos nervios destos 2 días de ter efectivamente ese indulto, e eu me quedaría coas súas verbas e coa súa tranquilidade e a da súa familia. Por la cara. Sí, que cambio de sitio, el micro no me ve. Eu que podo dicir, bueno, estou feliz, a miña familia igual, despois de tantos anos. O que lle quero dar as gracias aos 3 sindicatos que estiveron aí desde un principio, a xente que nos apoiou tanto na rúa como nas redes sociais, como bueno, en todos os lados, a prensa que tamén nos apoiou desde un principio. E nada, ahora a tirar para diante, seguir vivindo o que perdimos nestes anos, porque foi moi duro. E nada máis, eso, daros as gracias a todos. Eso, ahora disfrutar dunha cousa que non va a chegar. Non teño nada máis que decir. Vamos a poner. Eu tamén agradecer a todo o mundo que se involucrou nesta nosa causa, que foi un pouco a causa de todos. Na mesma situación que estábamos nós, había máis traballadores no Estado, pero bueno, eu quero agradecer sobre todo aos 3 sindicatos, as institucións que nos apoyaron, sean veciñais, as firmas que houve que se recolleron tanto físicamente como nas distintas webs que había. Tamén agradecer os apoios que houve tanto no Concello de Vigo como no Parlamento Galego, bueno, que todo sumou, a prensa, lógicamente, sen vos pues, quedaríamos un pouco no olvido, por eso daí a insistencia que tanto falaban os sindicales que
a base de machacar e machacar e machacar se puido conseguir todo. E tamén agradecer a este goberno que tivera a sensibilidade que outros gobernos anteriores non tiveron en tantos anos que tiveron ocasión de facer algún movimento. Venga. Ainda que na recta final da semana pasada diríamos que podría ser inminente a vosa resolución, falabantes do anuncio que se vai a facer o secretario xeral dos Socialistas Galegos. É certo que o venres tampouco trascendeuse o Consello de Ministros finalmente tratar o vosso indulto, que sentichedes de cando viste ese web publicado? Pois eu, xa te digo, vou che dicir a verdade, collerme traballando, chamoume Alberto para dicirmo, media hora chorando arriba no Mensueiro, collerme traballando. É así. Son moitas emocións, moitas cousas están aí dentro moitos anos e ainda agora estou nunha nube. Porque, a ver, non sabíamos o noso futuro como iba a ir. ¿Y nuestras familias? Felices. No, felices. ¿Cómo te enteraste? A mí chamoume, foi o primeiro que se enterou, mandoume a noticia que xa foi publicado, e, bueno, foi un alivio mirar publicado o meu nome naquel BOE, e, bueno, xa por fin terminouse todo, e a familia xa por fin descansando, e a pesar de outras cousas, que todo se terminou. Que foi o máis duro destes 5 anos? O tempo, que non daba pasado, non daba chegado a noticia que por fin chegou este lunes, pero de todo ten incertidumbre de que vai a pasar. As multas van a ser un problema? A mí non. O peor xa está. Yo quería saber si hay más casos pendentes en Vigo, una provincia de este tipo, si no es La casuística que estaban eles, no, sí que había no resto do Estado hubo distintos suicios, sabes, tamén buscando para a folga do 2012, en distintos procesos, había en Ourense tamén, polo tema da convenio de limpeza, pero na situación deles de petición de 2 indultos, no, e a verdad que o resto tamén dos casos se foron resolvendo nos suicios porque ao final foron indo desestimando todas as peticións. Sí, na situación deles creo que eso no existido A sentencia fora do ano 11. Sí, vale. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias a todos y a todas.